Facerlles a volta á escola un chisco máis levadía pros nenos coa axuda dos cans é unha iniciativa que se está a levar a cabo en varios colexios galegos. Hoxe estamos no de Oza Cesuras, onde hai uns novos alumnos que todo apunta, Iria Soengas, a que son do máis aplicado. Ola. Ola, Xavi, pois si, se temos en conta que estamos na clase dos máis pequerrechiños de 3 a 5 anos e que hoxe hai bichería mesturada de 2 e de 4 patas, pois o mellor se nos pensamos, se estamos un cachiño aquí, os cans ao final creo que se portan case tanto ou mellor que os pequenos. Pero case lle preguntamos a Laura, a profe, un segundiño, que digo eu, quen se porta mellor, os bichejos de 2 patas ou os de 4? Os nenos, os nenos. Os nenos, son máis sí. os nenos, sí. Entonces, tú eres un poquinho parcial porque eres a súa Estou profe. con eles, claro. Pero bueno, polo de agora, tanto Jin como a Fusco como a Yogi se están a portar bastante ben e os peques están encantados coa súa presenza aquí no cole, que de feito ese era o obxectivo de que estes primeiros días de cole, que son así un poquinho máis difíciles de levar, teñan unha ilusión a maiores, que é a presenza de cans que veñen da man de alguén que non sei se vos sona de algo, que Octavio Villazala, bo día. A ver, mírate. Hola, bo día, que tal? Que está ben, Yogi, de saúde? Está ben de salud porque están eles facendo un chequeo. Que estades facendo, neno? Estamos facendo un chequeo, non? É que temos que chequealo todos os días porque para saber se está maliño, non, se está en febre, verdade? Que digo eu, un pouco darlles unha ilusión aos nenos estes primeiros días de cole, o obxectivo da iniciativa. Claro, darlles unha ilusión e sobre todo tamén facerlles que o choque co colexio sea moitísimo máis leve, é dicir que está un can, que casi todos teñen un can na súa casa, entonces cando chegan aquí se atopan con que non é somente os profesores, que son maravillosos, os libros e todo, senón que tamén teñen un can, un referente que tamén na súa casa existe. Por eso é importantísimo que nos implementemos estas terapias ou actividades lúdicas tamén nos colexios. Estades indo por varios coles, pero aquí xa é o segundo día que veñen. Sí, xa levamos, porque, bueno, eles comezaron o luns, me parece que o martes, e o luns, pois nos viñemos 2 días xa e pretendemos seguir durante todo o ano. Para que? Para que eles vayan, sobre todo, tamén concienciándose da laboura que estamos facendo, do que deberíamos de facer todos, non? Do cuidado ao bienestar dos animais, de que non os abandonen, de que lles digan aos seus pais como se poden facer as cousas mellor. Como se poden ter mellor os cans que temos na casa. Efectivamente. Que digo eu, tú por aquí que lle estás mirando ahora, Yogi? Pues si tiene cosas debajo malas, pues si tiene cosas debajo de pelo malas. Por si ten debaixo do pelo malas, eu penso que Yogi non ten nada de malo debaixo do pelo, que tenga unha paciencia como un santiño. Pórtase ben? Sí. Non sei se do corazón, que tal está do corazón? Bien. Sí, do corazón. Sí, sonaba ben por aí, non? Están inspeccionando cada recuncho do bondo can e o bondo can vaise deixando porque eso. A ver, hai por aí que estás mirando debaixo do pelo, non? Sí. Está todo perfecto? Está todo ben? Está concentradísimo mirando, non nos está atendido. Vou mir por detrás, porque ahora mismo están aquí, que non se ven xa nin Yogi, está tan rodeado de pequerrechos. A ver, tú que estás aí mirando un poquinho de lonxe, tú tes can na casa? Sí. Como se chama? Como se chama? Dime, é así secreto. Bibi. Didi. E é grande ou pequeniño? Bibi. Bibi. Pero é grande ou pequeniño? É grande como estes? Sí. Sí. E tú tes? Un perro que se llama Boya, pero es un poco grande, un poco pequeño. Un pouco grande como estes ou máis grande ainda? Un poco pequeño y un poco grande. Un pouco pequeno e un pouco grande. E iso como se come? Que será mediano, entonces. Será mediano como a Jin? A ver, Jin, ven por aquí. Se chama Cebollan o seu. Mira, é mediano como Jin, por exemplo? Sí. A ver, dime, Sebi. Contame. Todo seguramente na casa tamén, porque eses cans están tendo unha paciencia e un aguante que non é deste mundo. Eses cans tamén están disfrutando desta xornada. Pregúntalle aí a Octavio, por favor. Eu estou seguro de que sí, pero algún Pois eu quedará vexo alguna cara dúbida. de contentos. Igual están obligados ou algo. Claro, é... No, pregúntame se vi se están obligados os cans. No, os cans están contentísimos porque ademais Iria. os cans teñen unha cousa que é fantástica, que é isto. Entonces traballan, eles tamén teñen o sueldo, pero sei que lles gusta porque dende pequeniños están acostumados a estar aquí. E además os cascos nenos suelen darse moi ben. Mira, solamente che vou dicir unha cousa, está Fusco aí que está xubilado e quere vir con nós.
Así que eles sempre queren vir. O can necesita actividade, estar con xente, claro. Que digo eu que non veñen só polas salchichas, veñen porque o pasan ben aquí con estes enanos que lles dan unha ración extra de mimos. Dentro un anaquiño volvemos a ver se siguen levándose tamén ou se cansan uns ou outros ata despois. A verdade é que hoxe van chegar cansos a casa, tanto os cans como os nenos. Bueno, pois esta é unha iniciativa que están vendo xa, os animais entrando tamén nas aulas, hoxe para inaugurar, xa veremos en un futuro e para quedarse algo máis de tempo. Bueno, despois volveremos con eles, volveremos a Oza Cesuras. Comezou a primeira semana de cole pros máis pequenos da casa, un día e pouco máis quedalle desta primeira semana, todas as estrategias son poucas para que vayan contentos e pouco a pouco pois collan o ritmo propio dun curso longo e no que van deixar moita enerxía. Imos cunha desas estrategias que ten nos cans un bo aliado como para tantas outras cousas. Oza, Cesuras, Iria, Soengas, hola de novo, estás ademais moi ben acompañada de Octavio, contádeme. E de Jin, espérate. Octavio, deixe as salchichas que eu aprendí sin salchichas. Jin, hola, dame a pata. A outra pata. Sin soborno, señores. Bueno, deixamos... Ese llecho eu, Bueno, pero sin sobornos. Deixamos a Jin que vai, que ten aí o grupo de nenos esperando por ela e falámonos un pouquiño mentras tanto, porque temos por aí, penso, unhas imaxes preparadas da chegada dos cans ao cole, que sempre é unha sorpresa moita ilusión. Bueno, cando chegamos ao cole, chegan como os payasos do circo, ou chega algo porque inimaginable, porque eles cando chegan aquí, date conta que os nenos teñen moito que ver cos cans, porque non teñen eses filtros de vergoña, desas cousas. O can entra directo e vai dicirlles, hola, que tal? E eles tamén lles contesta o mesmo. Este cole é un dos coles nos que estáis con esta iniciativa, non? Temos máis colexios todos públicos, temos unha iniciativa que sexa a entrada dos rapaces por primeira vez os pequeniños e despois implementar esta actividade durante todo o curso. Unha vez á semana aproximadamente, pero moitos colexios públicos. E os nenos non teñen ningunha gana de que vayades unha vez á semana? Os nenos o que teñen gana é de que vayamos moitas veces ao día, porque chegar aquí ao can podelles explicar as letras, os números, falarlles de contos, pero eles cos cans é como unha especie de ponte que para falar con eles, non? Enténdese co can, entonces a través do can, pois nós o que facemos é explicarlles cousas ao profesor, ou a profesora, e o terapeuta ocupacional, e nós. Que digo eu, vos ensinades cousas, pero tamén aprendes moitas cousiñas dos nenos. Para min é unha escola de aprendizaxe. Eu cos nenos me ensinan a facer un montón de cousas, me ensinan a amar, me ensinan a perdoar, me ensinan a querer, me ensinan a ser bondadoso, a ter compaixón polos demais, é dicir, todos esos filtros e esas cousas que temos. Moi ben, Octavio, moitísimas grazas. Eu quería volver aquí á colchoneta, que se está moito máis guai aquí sentados, decir que, sobre todo, son cans de terapia, hai un terapeuta ocupacional, hai xente moi preparada traballando con eles, non vale meterse de calqueira maneira con eles. Hola, a ver, que estás facendo por aquí? Está limpiando. Está de limpiando o yogi? Sí. E por que o limpiades con toallitas, a ver? Para dejarlo limpito. É porque hai que bañalo só unha vez ao mes, entón, mentras non se lle toca o baño, hai que limpalo coas toalliñas, non? Sí. Que tal se porta, Yogi? Bien. Aparte de comer un... Bueno, Yogi, estás quedando guapísimo, esa miña es guapo, pero ahora estás quedando fantástico. A ver, por aquí que lle estás facendo allí? Jugar con él. E como que vos si decides que vos dé a pata, dábola? Sí. E deches algunha salchicha? Sí. Creo que lle gustan bastante, non? Sí. A ver, quen me conta por aí algo máis? Contame tú. Me dou la pata. Te dou chapatiña. Ei, rapaces, antes de rematar, mirade todos para aí, para a cámara. Como facían os cans antes con Octavio? Como era? Como facían os cans? Guau, guau. Así facemos ata mañá, chao. Pois mira, xa aprenderon algo máis. Iniciativa fantástica, que ademais os nenos recibiron con moita alegría. Octavio, recibiremoslo mañán. Un bico, Octavio. Xa mañán falamos contigo de tantas cousas.